O 51% dos españois declárase feminista, segundo unha enquisa de Ipsos, pero o 48% cree que xa se avanzou o suficiente en materia de igualdade e o 49% que na promoción da igualdade chegouse tan lexos que xa se está discriminando aos homes. E aínda que o 49% da poboación cree que xa se chegou tan lonxe que se está discriminando os homes, o 55% pensa que é necesario que as mulleres ocupen máis altos cargos e o goberno para que poidan acadar a igualdade. A realidade é que hoxe é 8 de marzo de 2026 e a igualdade total entre homes e mulleres aínda non existe. Comezamos. Moi boas tardes, benvidas e benvidos a este xornal semanal, un xornal semanal no que comezamos falando de rural, porque o Concello anunciou que está á espera dos informes sectoriais para comezar a licitación da construción de cunetas peonís no rural. A este proxecto, ao que se iban destinar 6 millóns de euros dos fondos europeos, finalmente adicarase €500.000 máis. Esta semana no pleno debateronse dúas mocións do Mercosur, unha presentada polo BNG e outra polo PP. A única que saiu adiante foi a do PP cos votos populares. O Concello paga ao ano 34.650 euros polo aparcadoiro da Avenida da América. O PSOE presentou a moción para crear un espazo interxeneracional no antigo xulgado número 1. Esta xa avanzara no politicando do Xornal da Estrada. Durán fixo un chamamento á cidadanía despois de que aparecesen bolsas de lixo tiradas diante dun contedor cando este estaba baleiro. Instalan novas marquesiñas á beira do Concello. Tamén vai chegar a Carballeira da Sagrada, en Codeseda. 10 minutos é o tempo máximo que se pode estacionar nas novas prazas de farmacia. O Concello vai crear unha billeteira electrónica para os espectáculos do teatro principal. Piden declarar o salmón especie en perigo de extinción. 95 alumnos de Nosa Señora de Lourdes e de Figueiroa visitaron o Concello. A flaquita de Gonzalo Pose é candidata a ser a mellor hamburguesa de España. Véndena en Flaco, o local que teñen en Santiago de Compostela. E esta semana a actualidade pasou pola guerra en Oriente Próximo, iniciada despois de que Estados Unidos e Israel bombardeasen Irán. Este conflito levou ao incremento do prezo do petróleo e, consecuentemente, ao dos combustibles. E, sen lugar a dúbidas, a noticia deste domingo 8 de marzo é o Día da Muller. Hoxe non lles podemos traer as imaxes do gran evento da Estrada, que é a entrega do premio ao labor das mulleres, porque no momento no que se está publicando este vídeo aínda se está celebrando ese acto, pero que si que quiximos traer son as imaxes dos eventos xa celebrados. Este venres a Federación Galega de Fútbol celebrou un partido con caras coñecidas da política de comunicación entre os sectores, co que se reivindicou a igualdade de xénero. E este sábado o principal acolleu a estrea de Alicia Wants To, unha obra con dobre participación estradense. E coas imaxes do concurso de disfraces celebrado o pasado domingo rematamos este xornal semanal. Moitas grazas por estar aí e vémonos.
Ademais que vos vou contar, se estades de volta e media de política de saldo barato e máis de tanta comedia. As estradas están desfeitas, as vías están reventando. Son mostras máis que evidentes de que isto se está desmoronando.